Bos días, estamos na Biblioteca González Garcés da Coruña co escritor Agustín Fernández Paz. Moitas grazas por estar aquí con nos facendo unha entrevista para o Levantador de Minas e, bueno, en colaboración coa propia Biblioteca González Garcés. Agustín é un home que non necesita grande presentación, aínda que a súa podería ser das máis grandes que se poden facer entre os escritores pola obra tan extensa e de tan alta calidade que leva feito nos últimos anos, pola boa valoración que os seus lectores, a maioría xente moi nova, fan dos seus libros, non? Entón, eu empezaría preguntándoche, por exemplo, ti comentas en distintas fontes, entrevistas e demais, que para chegar a ser escritor hai que ser, entre outras cousas, un bon lector. Sí. En primeiro lugar. Sí, a ver, a mí me parece evidente, é dicir, eso que se ten dito tantas veces, de querer escribir son como as dúas caras dunha moeda. É dicir, eu creo que é certo, é dicir, a persoa que chega a escribir é porque antes se nutriu de moitas historias que non teñen por que ser necesariamente a través dos libros. Eu sempre digo, a través dos libros, a través do cine. O cine para mí foi sempre como fornecedor de historias tan importante posiblemente como, ou casi tan importante como a literatura. E nese sentido, sendo certo que non todas as persoas que leen moito acaban escribindo, eu creo que ao revés sí que é certo. Eu creo que para ser escritor precisase ter moitas e variadas lecturas e ter, digamos, experimentar esa paixón polas historias. E cales foron as historias que primeiro te engancharon a ti e cando soubeches que ti querías tamén pasar a outro plano? A ver, o meu libro mítico, primeiro, de poucos libros míticos podo falar porque eu medrei nos anos 50 en Vilalba, por tanto estamos falando da etapa máis negra do franquismo, non había bibliotecas, e na miña casa, pois, como a familia do meu pai lía, que é un deses milagres que se producen ás veces, eran carpinteiros, pero lían, pois na miña casa había unha biblioteca, entre comillas. A biblioteca que podían ser 40, 50 libros. Entre eles estaban pois moitos libros de Xulio Verne. Entón, o libro mítico meu é A Illa Misteriosa. A Illa Misteriosa é un libro que eu aínda hoxe conservo o exemplar de meu pai, e aínda hoxe o releo de cando en vez. Foi quizá o primeiro libro que a mí me deixou unha pegada forte. É obvio que antes tive que haber outros antes. Lembro por exemplo, un conto dos troquelados de los siete cabritos que recordo. Eu tuve que ver antes en moitos tebeos, non serían moitos tebeos, pero así o libro primeiro que recordo é A Illa Misteriosa. Logo de escribir foi moito máis tardío. De feito, eu ainda que tiña escrito, entón estou pensando en escribir pensando en publicar, que é distinto, non? Porque do outro, escribir sin pensar en publicar, pois sí, eu teño cadernos, os cadernos, un dos que conservo, de críticas de cine, miñas, como escritor de cine que eu logo escribía. Incluso algúns intentos de novela, unha novela policiaca que quedará para sempre inédita, porque quedou aí, ahora xa está descontextualizada. Pero tardei, xa tiña casi 40 anos cando decía escribir, pensando en publicar. Cal foi a motivación? Por que? Pois as motivacións foron un cúmulo de coincidencias. Primeiro, o feito de que houve unha xeración que nos atopamos con que para facer escola en galego non había materiais, era dun xeito explícitamente pensamos que había que arremangarse, digamos, construir a literatura infantil galega. Eso foi algo así. Pero despois tamén influen azares, é dicir, o feito de que eu colaborase con Xerais por outras razóns, por materiais didácticos, e no momento dado che dixeran, oi, ti non tes nada para publicar, non nos fai falta e tal. E depois tamén o azar, o feito de que os dous primeiros libros que escribira en serio, as organizativas, segundo por palabras, tiveran seños premios, e, por tanto, eu vise que o que escribía interesaba a alguén. Son así, digamos, un cúmulo de razóns. E hoxe en día, por que segues escribindo? Hoxe en día sigo escribindo, a ver, porque hai varias razóns tamén, é dicir, nunca hai unha única explicación.
primeiro, escribir é un labor que me gusta, un labor fatigoso, un labor cansado, pero que eu cando estou escribindo no proceso de construcción dun libro, pois a mí podense máis horas sin sentir. É dicir, eu podo empezar ás 8 da mañá, dá unha, e dixen, xa pasaron 4 ou 5 horas, e non me enterei. Enterome depois polo cansancio. Eso quere dicir que, digamos que me apeixona. Logo, despois, claro, existen outras cuestións, o teu desexo de deixar a tua visión do mundo, ou comprobar que é un traballo, digamos, que socialmente ten tamén unha certa relevancia e, por tanto, é un estímulo para facelo. É dicir, eu creo que hai distintas cuestións, pero hoxe por hoxe diría que é o labor que eu desexo facer nos anos que me quedan de vida. E en canto a todas as túas historias, cantas historias tes diferentes, sábelo? A ver, libros publicados de ficción, claro, entendendo que algúns son novelas de certa extensión e outros son libros máis pequenos, pois van 40 e algo, 42, 43, non sei, tampouco levo conta, obviamente. E unha curiosidade que eu teño que me preguntaba nestes días, sabes cantos exemplares distintos de libros teus hai? É dicir, entre distintas edicións, distintas linguas? Non levo a conta. Non levo a conta dese tipo de cosas. Non hai escritores que si... Non levo a conta. Eu sei que si entras no ISBN, porque a veces teño entrado, porque me fai falta a mí para algún dato, pois non sei, debe haber 160 entradas ou así, pero non, deso non levo a conta, porque, non sei, ao mellor se eu fose rico, pois podía ter unha persoa que levase a conta, pero que lle vas levar a conta? Eu que sei, de Cartas de Inverno, por exemplo, van Salvadora a 21 edición en galego, acaba de chegarme a 16ª en catalán, en castellano tamén van 10 ou 11. Que vou estar guardando unha edición de cada? Hai escritores que si o levan. Eu tiña curiosidade por saber se ti o levaba. Eu sinceramente non, procuro guardar un exemplar claro de cada libro, e o dunha reedición se ten unha portada nova ou así, pero... Agora que falas das portadas e das ilustracións, como é a túa relación cos distintos ilustradores cos que levas traballado? Traballades por libre? É distinto. O ideal é, desde logo, o ideal é non traballar por libre. É dicir, o ideal é que ti podas ter un contacto con o ilustrador e pode haber incluso unha certa relación que ti te podas influir e ele se pode influir a ti, incluso para que modifiques algúns aspectos do texto. Pero o habitual é que teñamos unha certa comunicación previa, que poda haber algún diálogo polo medio. O que pasa é, claro, como cos que traballan máis habitualmente xa ten unha relación relativamente fluida, digamos que para moitas veces xa non fai falta. Por exemplo, se me ilustra un libro meu, Miguel Anxo, pois xa, que lle vou dicir? Xa sei, ele sabe como penso, xa está o camiño andado aí. En moitos casos as túas historias parten de un incidente puramente cotián que desencadea toda unha serie de feitos extraordinarios. Isto é un simple recurso ou é casi un principio de unha maneira de ver a realidade? A ver, hai moitas maneiras de inventar historias. Obviamente, hai historias que sobran, son historias que inventar. Pero a mí un procedimento que me gusta moito é, nun contexto da vida cotiá, que se produza un feito puntual que efectivamente que ten algo de extraordinario e que fai que, como unha bola de neve, desencadenen efectivamente outros acontecementos. Este é un recurso que eu teño utilizado en abundancia, porque eu creo que o recurso fantástico che permite falar con máis profundidade que se tiveras que medirte en parámetros estrictamente realistas. Entón, é un recurso que me gusta especialmente. Eu sei do tipo de costas no aire, por exemplo. Un libro nese aspecto, pois, podía ser o paradigma desta forma de contar, non? Pois moi ben, sabemos que hai un novo libro pronto a ser publicado. A finais deste mes. Un libro de relatos, creemos que se chama... O único que queda é o amor. O único que queda é o amor. Que é o título, tiña outro título, o libro iba para outro título, pero lendo a novela Neve,
Joran Pamuk. Eu atopei un momento en que o protagonista, máis ou menos, di algo así como: e cando me decato de como imos pasar por este mundo, despois de levar unhas vidas estúpidas, comprendo con rabia que na vida o único que queda é o amor. E entón, como ese título me encaixaba a perfección cos contos deste libro, que son de amor e desamor, pois é o título que sai do libro. Pois encantaríanos acabar esta entrevista cunha primicia sobre o teu novo libro, si nos les un fragmento. Pois moi ben. Pois encantados. Sin problemas. Entón, despedimos xa, quedamos coa voz de Agustín, onde volveremos a estar con él precisamente no mes de novembro, aquí na mesma Biblioteca González Garcés, no Centro Multimedia de Galicia, onde terán lugar as primeiras xornadas virtuais de literatura organizadas pola Asociación de Escritores en Lingua Galega. Moitas gracias, Agustín, e quedamos con... Ben, encantado.